Bueno, no sé si funciona. En primeiro lugar, agradecer ao Foro Acui por a invitación á Consellería do Mar para expoñer este tema. Esta charla, a aproximación que vamos a facer sobre os efectos do Brexit vai a ser compartida. Vou a compartir con a miña compañera Ángeles, que vai empezar ela a presentación. Entonces, se podes presentar, Ángeles. Sí, que ven. Empeza ela, pois. Como non, Ángeles necesita moi pouca presentación, é unha habitual da casa. Nos alegramos moito que este aquí. É funcionaria do Corpo Superior da Xunta de Galicia, do Grupo A, licenciada en Dereito e é subdirectora xeral de Acuicultura. Moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias por poder estar aquí un ano máis, vale? Xa é o terceiro ano consecutivo que veño e que participo neste foro. Bueno, en primeiro lugar, bo día a todas e a todos. Estas primeiras palabras miñas son para agradecer no nome da Consellería do Mar a invitación para asistir a esta xa 22ª edición do Foro dos Recursos Mariños e da Acuicultura, que de ano en ano se celebra neste marco incomparable que é a Illa da Toxa. Estamos nun encontro anual moi coñecido por todos nós e que todos sabemos que co seu prestixio traspasa as nosas fronteiras, vale? Quero desculpar a ausencia da directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica, Mercedes Rodríguez Moreda, quen ía vir a dar esta charla, pero por cuestións da xenda, por compromisos ineludibles, non pode estar hoxe con todos nós. Un ano máis, este foro, como ben dixo Jacobo, conta co apoio e conta con personal da Consellería do Mar nesta segunda xornada, que se centra na análise dos efectos do Brexit, algo que leva espertando as nosas inquedanzas dende case 3 anos. Imos tratar un tema que aparentemente, en principio, plantexado así parece moi político, non o tema do Brexit, pero o estamos plantexando nun foro que é moi técnico, o Foro dos Recursos Mariños e da Acuicultura. E isto é así porque unha decisión como a da saída do Reino Unido da Unión Europea é unha decisión que inunda moitas relacións comerciais, que alcanza moitas relacións comerciais, co cual hai que plantexalo en un foro técnico, porque non só é unha cuestión política, vai a acarrexar moitas consecuencias. Estas consecuencias veñen porque a día de hoxe estamos nun mundo moi globalizado. Non somos illas soas nun océano, é un mundo moi globalizado onde hai moitas relacións entre todos nós e entre todas as actividades que desenvolvemos. Entrando xa simplemente para facer unha introducción do que a miña compañeira Marta Villaverde vai a expoñer sobre a flota galega afectada, cando pensamos nos efectos do Brexit no mar galego, o primeiro no que pensamos é na afectación que van a ter os barcos galegos que traballan en augas británicas. Bueno, en principio diríamos, son non moitas unidades as que traballan na zona, pero non só é iso. Pensemos tamén nas que traballan en Malvinas, nos boniteiros de máis ao norte, unha flota que vai a sufrir por unha parte as consecuencias directas da saída desas augas e o desprazamento do esforzo pesqueiro de barcos de outros países que tamén van a ter que deixar de traballar no Reino Unido. Calquera alteración nese réxime de acceso a augas británicas vai a traer consecuencias para a flota, igual que calquera alteración no sistema de distribución de cotas pesqueiras en zonas de xurisdicción británica. E logo temos tamén a flota que, inda que non sexa de bandeira galega, por dicilo así, entre comiñas, si o é de capital, xunto coa meirande parte dos empregos que xera. Tamén van a ter afección os barcos de outros estados, membros, e tamén os propios barcos de bandeira británica, porque, en definitiva, a estructura resultante do Brexit vai a producir, alo menos nun momento inicial, unha certa inseguridade xurídica de que é o que vai a pasar cos investimentos tamén da propia flota británica. Todo isto o vai a expoñer máis polo miúdo con datos a miña compañeira Marta Villaverde. Pero, donas e cabaleiros, non todo é pesca. Si pescamos, si mariscamos, si investimos en acuicultura é para vender, é para comercializar. E aí é onde ven a afectación que pode ter o Brexit á acuicultura, unha afectación indirecta da que despois vou a dar unhas pinceladas, pero sen dúbida tamén unha afectación.
Temos que ter en conta que os investimentos de terceiros países no Reino Unido atinxen a acuicultura e atinxen, sobre todo, a transformación. Deste proceso do Brexit, sen dúbida, pode xurdir unha alteración da situación actual, resultando unha nova estructura que obligue a reconducir a orientación dos mercados europeos e a orientación da propia produción nun sector como é o acuícola. E como moi ben sabemos todos os que estamos aquí, é un sector que xa está sometido a moitas presións, a moitos condicionantes derivados do que é o exercicio da propia actividade. Pensemos, por exemplo, na dificultade de acceso aos espacios ou en como marcar a diferenza nos distintos mercados. Bueno, feita esta breve introducción, cedolle agora a palabra a miña compañeira Marta Villaverde Acuña, pois que de xeito máis pormenorizado vai a expoñer pois todas esas afectacións que pode haber, porque estamos en un momento de incertidume e non podemos máis que falar do que pode pasar no ámbito da nosa flota. Grazas. Bueno, eu comenzarei explicando os efectos do Brexit sobre a pesca. Despois Ángeles volverá a explicar máis polo miúdo os efectos do Brexit sobre a acuicultura ou esos efectos indirectos na produción acuícola galega. Antes de empezar a facilitar vos datos e a analizar máis polo miúdo a situación, comentarvos que a exposición que vou a facer, evidentemente, parte de dúas premisas: de contar cos datos oficiales do rexistro de barcos pesqueiros de Galicia. Temos en Galicia un rexistro que é onde teñen que estar todos os barcos con porto base en algún porto galego. Vamos a referirnos a eses barcos, aos que están no rexistro de buques pesqueiros de Galicia, e tamén os datos de producción que daremos, os datos tanto de capturas como de importes, van a ser referidos aos datos de primeira venta en lonxas galegas. É dicir, non quere dicir que eses barcos non poidan vender en lonxas de outras comunidades autónomas. Nos aquí en Galicia levamos aos datos de primeira venta, e cando falamos de importes, cando falamos de cantidades, sempre nos vamos a referir a esas cantidades que nos comunican ou ben as lonxas galegas ou ben os buques congeladores galegos. Son os datos dos que dispoñemos, non dispoñemos de outros que sean dos nosos rexistros oficiales. Se analizamos a flota pesqueira galega, pois vemos que a 31 de decembre de 2018 tiñamos un total de 4.371 embarcacións. Por que damos datos a 31 de decembro de 2018? Bueno, pois nos rexistros de buques sabemos a día de hoxe cantos barcos temos, é dicir, vos podo traer aquí cantos barcos temos a día 11 de outubro. Que pasa? Que normalmente as cantidades de pesca fresca e de pesca conxelada, as cantidades manexámolos a ano cerrado. Entonces, parecenos o máis correcto comparar as cantidades e importe de produto desembarcado, de produto vendido, con esa flota que estaba nese día, nese momento temporal en actividade. Bueno, como vos decía, a peche de exercicio do ano pasado tiñamos 4.371 embarcacións. E como en todas as flotas, eses barcos teñen distintos tamaños e distintos obxectivos de captura. O casi 90%, 89% desa flota aí poñemos pesquerías de pequena escala, son barcos de artes menores, son unha flota que suele ter unha eslora media de 6,4 metros, ten unha capacidade, un GTs de 2,2 máis ou menos, e 28 cabalos. Que quere decir? Son a maioría deles, 89% dos buques que compoñen a flota galega, son buques pequenos que faenan en aguas interiores, en agua da ría, quedando solamente o resto dos 11% aproximadamente repartido entre as pesquerías comunitarias e as pesquerías internacionais. Nas pesquerías comunitarias, e sobre todo en Gran Sol, faenan sobre 70 unidades. Para velo máis polo miúdo, vémolo mellor neste cadro. Este tipo de cadros podedes atopalos, hai unha páxina web onde a Consellería fan públicos os datos a fin de exercicio, tanto de capturas como de acuicultura, como de rexistro de buques. Isto é a foto do rexistro de buques a data 31 de decembro do ano pasado. Se vos fijades aí, son datos acumulados, non son datos medios. Hai outra tabla de datos medios onde podedes comprobar as loras, as capacidades, onde podedes comprobar as potencias de cada un dos estratos da flota que temos. Aí podedes ver que
pois, a ver se funciona isto, sí. Aquí podedes ver que o 89% da nosa flota pertence a ese estrato de artes menores, que son os que faenan en aguas interiores, e en aguas europeas estarían, pois, estas pesquerías comunitarias, vale? Aquí estarían os barcos afectados polo Brexit. Desos 70 barcos, bueno, espera que lle diga onde non era, por aquí. Deses 70 barcos, 5 arrastreiros suelen traballar en aguas portuguesas, é dicir, non se verían afectados por esa separación de Gran Bretaña, e nos quedarían 19 que xunto cos 46 pois son barcos que faenan en Gran Sol. Aproximadamente son 65 unidades que faenan en ese caladoiro nacional que se verían afectados, vale? Despois, como comentou Ángeles, hai unha serie de barcos que traballan en Malvinas, que estarían, pois, tamén aí, que serían aproximadamente 8 buques que se verían afectadas. Entonces, o primeiro que podemos pensar cando falamos de afectación da flota é que esos 65 buques son os que se van a ver desplazados polo Brexit. En realidade, si é así, e veremos os efectos que ten o Brexit sobre esos buques, pero a maioría deles e a súa actividade case sempre se circunscribe, pois normalmente a aguas que non son británicas. Aínda que temos algún barco que si traballa especificamente en aguas británicas, a maioría deles traballan ao norte de Irlanda, ao oeste, noroeste de Irlanda, sobre esa costa. Si hai algúns que traballan especificamente en aguas británicas, co cal si pode verse afectada pois parte desa flota con estas cantidades de producción. Como vos digo, estas cantidades que vos poño aquí son datos de primeira venda que nos comunican ou ben as lonxas, é dicir, estos barcos descargan en lonxas galegas e venden o produto e as lonxas nos comunican estos datos, ou ben son buques congeladores, sobre todo os de pesquerías internacionais, estos outros buques que son congeladores e que nos facilitan os datos, pois eles mesmos por a comunicación de primeira venda de produtos conxelados. Aí podedes ver, pois as cantidades que son importantes e que, sobre todo, como comentarei e recalcarei despois, supón máis ou menos a terceira parte do que da pesca fresca que se declara en primeira venda. Entón, o impacto, pois evidentemente, si é importante. Aínda que o primeiro que se nos ven á cabeza son os buques que faenan en ese caladeiro en Gran Sol, tamén podes verse afectado outro tipo de pesca que normalmente faenan no caladoiro nacional, como son esos palangreiros de superficie que saen a por especies migratorias, que moitas veces, aínda que teñen unha área de acción propia do caladeiro nacional, a veces si se inmiscuen en esas aguas de influencia británica en busca de ese peixe espada ou de bonito incluso. Entonces, ahora mismo esos buques teñen acceso libre cando van realizando a súa actividade normal. Cando o Brexit teña ese efectivo, pois evidentemente non van a poder entrar nesas aguas e tamén poden ver afectada a súa actividade normal. E despois tamén, non podemos esquecernos desas augas de influencia británica que están en Malvinas, e donde tamén temos buques congeladores que realizan ali a súa actividade normal e que terían que salir. Despois tamén, a alteración do réxime de acceso suporá directamente por esos barcos que teñen que salir desas augas, pois como xa vimos antes, sobre un tercio da facturación, vale? Desos 300 e pico mil millóns de euros, desos 300 millóns de euros, pois terían que veríase afectada a terceira parte, 100. E despois tamén temos que pensar que, aínda que a nosa flota non realice a principal actividade en aguas de influencia británica, si afectaría o feito de que aí, sobre todo en esas aguas, faenan arrastreiros franceses. Realizan a normal actividade e, igual que todos os barcos comunitarios que realicen actividade en aguas británicas, van a ter que salir. E o normal é que se reubiquen en zonas onde nosa flota si vai a realizar a súa actividade normal. Co cal, aínda que directamente eses barcos podan seguir faenando donde normalmente faenan,
que incorporen novas unidades, que se reubiquen novas unidades e compitan con eles e alteren o equilibrio de reparto nas zonas do Caladoiro de Gran Sol, pois aínda que non sexa unha afectación directa, pois é unha afectación que podemos sufrir e que é moi probable que se produza. Despois tamén está o tema da distribución das cotas pesqueiras, dos stocks. Aquí, por unha parte, está a alteración das cotas pesqueiras na xurisdicción en aguas británicas. Aquí, normalmente, cando hai reparto de cotas, ou cando se valoran o reparto de stocks ou se valora a cantidade que se vai a repartir, normalmente hai dous factores que marcan esas cantidades. Normalmente son os stocks históricos, as capturas históricas e o stock biolóxico. Se supón que hai biomasa suficiente para seguir capturando, pois pode repartirse ou se pode concentrar máis pesca nunha determinada zona onde se este recuperando esa pesquería. Entonces, digamos que os británicos levan tempo intentando convencernos de que nas súas aguas hai un stock biolóxico importante que se podería aumentar a pesquería nesas aguas. Entonces, se consiguen desviar a cota e consiguen que se incremente a cota nesas zonas, pois sería unha cota que se quedarían eles, evidentemente, porque as aguas son deles, e pois en detrimento de outras áreas que se verían afectadas e que lle baixarían pois as cotas desas pesquerías. Entonces, tamén por esa parte, como eles van a poder negociar e repartir entre os seus barcos nesas aguas, pois tamén nos veríamos afectados se disminuyen as cotas noutras zonas. E por outra parte tamén pode pasar o que xa teña pasado en momentos, en situacións como por exemplo pasou en Feroe ou Noruega, donde salen da Unión Europea ou non están na Unión Europea e se converten en negociadores directos na demarcación Atlántico Noroeste, na NEAF. Entonces poden na negociación adxudicarse unha cuota unilateral e normalmente a Unión Europea, como sempre intenta velar pola sostenibilidade das pesquerías, pois pode, para compensar esa subida de autoasignación de cuota por parte dun país, pois disminuir voluntariamente a cuota que lle correspondería á Unión Europea. Co cal, pois esa autoasignación de cuota dos británicos pode afectar en que nos disminuyan a cuota en pesquerías que en principio non están nese caladoiro. E os traio o exemplo, pois por exemplo, da xarda. A xarda é unha pesquería que ten unha cuota en toda a demarcación, en un stock compartido por todo a Unión Europea, e aí temos os barcos que principalmente nos comunican as capturas de xarda nas nosas lonxas, e se vedes aí son barcos do caladoiro nacional Cantábrico Noroeste, non son barcos que faenan en Gran Sol, pero evidentemente o feito de que Gran Bretaña se autoproclame xestor das súas propias cuotas pode ter un impacto moi grande nestes estos compartidos en buques que en principio non pensamos directamente cando pensamos nun Brexit. Despois tamén, a parte dos barcos que faenan ali, os barcos do Rexistro de Buques de Galicia, temos que pensar que hai outros barcos, ben de bandeira británica ou de bandeira non británica, que teñen capital galego, que casi todas as descargas e casi toda a súa actividade está relacionada con Galicia e que a maior parte dos traballadores son galegos. Co cal, aínda que non teñan un efecto directo sobre digamos, non son bandeira, non están nos nosos rexistros, nin son de bandeira española, nin galega, pois evidentemente para nós digamos que é unha responsabilidade moi grande tamén velar un pouco por este tipo de capital. Entonces estarían as embarcacións con bandeira de outro Estado membro, sobre todo temos buques irlandeses, temos buques de bandeira irlandesa ou de bandeira incluso francesa, que teñen capital galego, que son de empresas galegas. Eses buques, máis ou menos van a verse afectados da mesma forma que nos vamos a ver afectados nós. O que acabo de comentar para os nosos buques, van a sufrir as mesmas consecuencias buques de outros Estados membros.
E despois tamén nos buques de Gran Bretaña, tamén temos buques de Gran Bretaña que teñen capital galego, é dicir, son de armadoras galegas e teñen empleado personal da nosa terra e que desembarcan normalmente, que teñen actividade aquí na Comunidade Autónoma de Galicia, que desembarcan en grandes portos como Vigo, que desembarcan en grandes portos como Coruña. Entón, estos buques, pois, evidentemente, ainda que estén ahora mismo faenando en esas aguas, en aguas comunitarias, Malvinas ou en aguas internacionales, e ahora mismo teñen o mesmo réxime de comercialización e de actividade como ten un buque español ou un buque galego, evidentemente vai a cambiar e vai a tener consecuencias bastante importantes, vale? É dicir, esos buques van a tener que salir das aguas comunitarias, teñen que circunscribirse ás aguas onde teña competencia ou onde teña que sean limitadas a Gran Bretaña, van a ter uns requisitos sanitarios moi fortes, porque serían tratados os produtos de captura e os produtos que introduzan por calquer porto da Unión Europea como un produto dun tercer país. Digamos que, mientras ti estás na Unión Europea, hai un grado de equivalencia nos requisitos sanitarios, porque a legislación é única, hai un réxime de libre circulación de mercancías, e todo ese equilibrio vai a cambiar. É dicir, no momento en que se produza o Brexit, se é un Brexit unilateral, duro e non hai acordos, pois esos produtos cambian o réxime sanitarios. Eses produtos van a ter que entrar por PIFs, por puntos de inspección fronterizos, e van a ter que exixírselle uns requisitos diferentes. Despois tamén requisitos aduaneiros. Ahora mismo os buques, aínda que teñan bandeira de Gran Bretaña, están entrando sin ningún tipo de arancel. É produto comunitario e poden comercializar libremente os produtos nas nosas lonxas. No momento en que esa mercancía pase a ser de Gran Bretaña, evidentemente se lle aplicarán uns aranceles, e esos empresarios que ata ahora, ese capital galego que ata ahora comercializaba na Unión Europea e descargaba en Galicia sen ningún tipo de problema, se lle vai a aplicar unha serie de aranceles que van a penalizar ese produto na comercialización dentro da Unión Europea. E despois tamén se establece para os nosos portos unha serie de requisitos de infraestructuras e de personal. É dicir, aínda que nos portos, sobre todo nos grandes portos, hai PIFs, eses PIFs están ubicados en determinadas zonas que a veces non son as máis convenientes e non están cerca da terminal onde se descargan produtos da pesca. Normalmente aquí se descargan produtos da pesca comunitarios e os PIFs están situados a mellor en outras terminais de outro tipo de produtos. E para os requisitos sanitarios, evidentemente, hai un tipo de personal especializado, inspectores dos PIFs, e está dimensionada a cantidade de personal ás necesidades existentes a día de hoxe. Entonces, no momento en que se produza o Brexit, van a empezar a entrar produto por esos PIFs, que ahora mismo non están dotados nin da infraestructura necesaria, nin do personal que se necesita para atendelo correctamente, e que o paso da mercancía e que o paso digamos que sea áxil e que sea segura para esos produtos e que causen os menos perxuicios posibles. E despois, evidentemente, como poñemos aí, a consecuencia na primeira venda, que ahora mismo se realiza dunha forma fluida, que realizan as lonxas e que realizan ou ben os buques congeladores, porque teñen a nosa autorización de primeira venda, pois habería que cambiar ese modelo de comunicacións e sería totalmente distinta, e as empresas tamén deberían cambiar eses procedimentos administrativos que realizan. Entonces, pois o cambio sería grande. Aquí, pois simplemente poñemos o caladoiro de Gran Sol, e como simplemente para darvos algún dato, normalmente nos faenamos por aquí e algo por aquí, máis ou menos por aquí, así, por esta zona. Fora das augas, aínda que hai algún buque que está faenando nas augas. Entón, o que comentábamos, todos os buques comunitarios que si faenan nas augas de influencia británica, pois terían que desplazarse, e aínda que haxa buques que non faenen aí, ese desplazamento lles van a causar
pois unha alteración dese equilibrio. Estes serían os buques de bandeira española no rexistro de buques de Galicia, vale? Estes buques, pois, máis ou menos están enrolados uns 800 tripulantes. Serían os que se verían afectados, pois, por ese Brexit. E nestes buques, estes 25 buques, son buques que faenan no caladoiro de Gran Sol, máis ou menos, son datos aproximados, con 240 tripulantes que, aínda que sean de capital galego, non son de bandeira española, vale? Non están no noso rexistro de buques. Entón, a facturación destes buques máis ou menos son de 150 millóns de euros, o que evidentemente ten un peso moi importante. Sobre a pesca nas Malvinas, pois máis ou menos os datos son similares. Hai sobre 15 buques de capital galego que enrolan 690 tripulantes e sobre 103 millóns de facturación, millones de euros de facturación. Eso sería pois o impacto na pesca e as posibles consecuencias da pesca dun Brexit unilateral e sen ningún tipo de acordo. E bueno, ahora sobre a produción acuícola nos vai a falar Ángeles, que é a experta na produción acuícola. Bueno, o primeiro que quero comentar, o primeiro que quero facer referencia é que pensamos así, a bote pronto de entrada, que cal pode ser a incidencia do Brexit na produción acuícola. Decimos, bueno, ningunha, así de entrada, pero iso non é certo. Iso non é certo porque o Brexit si vai ter incidencias no sector transformador. E cando falamos de acuicultura, aínda que pensamos única e exclusivamente no sector productor, dicíamos ao comenzo que si investimos en acuicultura, se producimos, é para vender, é para comercializar. Pensemos simplemente no exemplo do sector mexilloneiro. O sector mexilloneiro no ano 2018 produciu aproximadamente 279.000 kilos de produto por un valor económico de preto de 130 millóns de euros. Son cifras moi importantes, pero esta actividade representa aproximadamente ao redor dos 2/3 do valor da produción acuícola galega. E o que é máis importante, configura un conglomerado de empresas non só productoras, senón tamén transformadoras, comercializadoras, cuxa chega á economía dos municipios do litoral galego resulta esencial, sobre todo se tamén temos en conta que temos que tela, non podemos perder de vista a súa dimensión social. Diferentes traballos realizados nos últimos anos cifran a contribución deste conxunto de empresas en preto de 400 millóns de euros de facturación, correspondendo ao sector productor en torno a un 20 a un 25% do total e o restante 80% ao conglomerado de empresas que rodea este sector productor e que é preciso para que ese produto acuícola chegue ás mesas dos consumidores, pois non só en bo estado sanitario, senón tamén de calidade. Este complexo empresarial supón unha importantísima xeración de valor equivalente aproximadamente ao 30% da facturación das sociedades mercantís dos municipios do litoral. Pero trátase fundamentalmente de unha estructura que emprega de modo moi eficiente as capacidades e os recursos locais, emprego, coñecemento, xerando máis de 10.000 postos de traballo, que nalgúns casos supoñen o 25% do emprego deses municipios. Así, nos lo pon de manifesto a última enquisa sobre poboación ocupada nos sectores da pesca e da acuicultura, cifra aproximadamente en 2.600 empresas de acuiculturas que existen en Galicia, de acuicultura mariña, cun volumen de preto de 5.500 traballadores. Vemos, polo tanto, que todo este sector, tanto a nivel económico como a nivel social, vai a ter as consecuencias derivadas do Brexit. Vamos a ver a continuación unha serie de datos que nos poñen de manifesto esta incidencia na acuicultura que ven de xeito indirecto pola incidencia que vai ter na transformación.
A pesar de que a posición do Reino Unido da Unión Europea, imos dicilo así de xeito moi suave, vale, sempre foi peculiar no eido da Unión Europea, sempre mantiveron a súa propia moeda fronte ao euro, o certo é que nos aproveitamos de algún xeito e sempre houbo moitas facilidades para as relacións comerciais co Reino Unido. Estas relacións comerciais víronse beneficiadas pois polos acordos da Unión e polo libre mercado, situación que pode cambiar. Podemos mercar todo tipo de produtos británicos pois aquí en España, tanto vía comercio online como nas nosas propias tendas. Un exame das balanzas comerciais co Reino Unido fainos ver a transformación da que logo pois, nos vai falar polo miúdo seguinte poñento, señor Vieites, como un dos grandes afectados polo Brexit, na medida en que os negocios co Reino Unido para as nosas empresas de transformación, para as nosas empresas de conserva, pois que hasta agora era un importante mercado, vai repercutir. É evidente que o Reino Unido fora da Unión pois supón trabas para a súa actividade. Todas as facilidades de intercambios comerciais podense ver afectadas, poderían anularse todas as vantaxes e todos os privilexios dos que gozamos dentro dese libre mercado, dese libre comercio da Unión Europea, así como se poderían ver anuladas as facilidades para pasar aduanas, para pasar fronteiras, podense incrementar os controis e os custes de transporte e vai haber máis gravames que van a subir os prezos, tanto de calquera produto británico que nos merquemos como dos nosos produtos que se exportan ao Reino Unido, facéndolles perder con iso competitividade. Vemos aquí datos que tomamos prestados, por dicilo de algún xeito, a fonte Anfaco Cecopesca, con datos de Eurostatcom que nos mostran, en primeiro lugar, as exportacións do Reino Unido a España de pescados e mariscos por presentación, é dicir, o que nós lle mercamos ao Reino Unido. Aí, o grosso do que nós mercamos está nos pescados frescos ou refrigerados e nos pescados congelados. Falamos aproximadamente dun volume de toneladas métricas dunha media duns 19.000 ao ano. Sin embargo, o que o Reino Unido nos exporta, o que nos mercamos no eido dos preparados e conservas de pescados e dos preparados e conservas de mariscos son cifras anecdóticas, pois en torno en volumen de toneladas métricas aos 2.000 por ano. A torna invírtese cando falamos do que son as importacións do Reino Unido de produtos procedentes de España de pescados e mariscos por presentación. Aí vemos que o que eles nos mercan de frescos e refrigerados é anecdótico, sin embargo, aí vemos os importantes datos do que a nosa industria conserveira, o que a nosa industria transformadora lle exporta ao Reino Unido. Falamos de cifras pois en torno ás 12.000 nos anos 14, 15, 16, 12.000 toneladas métricas. Isto, sen dúbida, supón unha moi importante afectación. Fronte ás balanzas comerciais totais, a balanza comercial de produtos de pesca e acuicultura entre o Reino Unido e España é negativa para España, no sentido de que exportamos menos ao Reino Unido do que importamos. Pero, como decíamos, a torna cambia e as cifras cambian totalmente cando falamos dos produtos da pesca e da acuicultura elaborados, dos produtos da pesca e da acuicultura transformados. O que podemos dicir é que neste momento achámonos nun contexto de profunda incertidume. Por estos datos que estamos vendo, o certo é que de datos de comercio exterior as relacións entre o Reino Unido e España, cabe sinalar que o Reino Unido atópase nas primeiras posicións do ranking de países que mercan os produtos que proceden da industria transformadora española. Como dixemos, exportamos máis do que importamos. Queda patente á vista de todo isto a importancia das relacións comerciais entre ambos países e a importancia que ten o Reino Unido como un dos países destinatarios de todos estes produtos. Polo tanto, agardemos que a situación que pode xerar este Brexit, sobre todo se se trata dun Brexit unilateral sin acordo, produza as menos repercusións posibles, e da man de todos, administracións e sector, está a adoitar as medidas para que isto sexa así.
agradecerlles a súa atención e xa da afectación que ten o Brexit no complexo mar-industria, afectación indirecta, sen dúbida, para o sector acuícola, pois vai falar con moito máis coñecemento de causa e con datos moi pormenorizados o seguinte ponente, o que Jacobo a continuación procederá a presentar. Moitas grazas pola vosa atención.